Que tal, saúdos? Moi boa noite, benvidos a Vía V a noite máis, martes 7 de xaneiro. Francisco Rodríguez, moi boa noite. Boas noites. Exdeputado no Congreso, exdeputado no Parlamento Galego, exsecretario xeral da Unión do Pobo Galego, ideólogo do nacionalismo galego, un dos referentes do nacionalismo dos últimos anos. Imos ver un pequeno perfil de Francisco Rodríguez antes de empezar a charlar. É xa por méritos propios un dos rostros históricos do nacionalismo galego máis recente, aínda que probablemente tamén sexa un dos menos coñecidos. E é que Francisco Rodríguez gosta máis dos liderados organizativos ca dos mediáticos. Ferrolán do ano 45, Rodríguez comezou case a par a militar nas súas dúas paixóns, a crítica literaria e a política, na que entrou os 18 anos recén comezados os estudos de filoloxía románica. Compatibilizou a docencia e a investigación cunha militancia vertebrada en dous eixos, o comunismo e o nacionalismo. As mesmas dúas patas que caracterizan a UPG, o partido que liderou durante 12 anos e que constitúe o chamado núcleo duro do BNG. Precisamente Paco Rodríguez é un dos responsables de que o bloque exista como tal. Tivo un papel moi activo na Asamblea de Riazor do ano 82, na que se fundou a fronte e se unificou un nacionalismo galego ata o dentón disperso. Xosé Manuel Beiras foi outro dos protagonistas dese encontro. Dende entón, Rodríguez e máis el semellan ser dúas caras dunha moeda, vencelladas por unha relación turbulenta. Os dous comparten a honra de ter fundado o Bloque Nacionalista Galego. Os dous contribuíron ao situar como segunda forza política de Galicia e o viron entrar na Xunta como membro do goberno bipartito. Mais os dous se consideran tamén mutuamente responsables da fractura da fronte. Beiras asegura que o inmobilismo da U forzou as escisións. A UPG ve nos escindidos unha renuncia ao verdadeiro nacionalismo e mentre Rodríguez critica o gusto de Beiras polos medios de comunicación, o actual líder de Anova achácalle ao todavía membro do bloque unha afección a maquinar dende as sombras. Hoxe, Paco Rodríguez colócase baixo os focos en Vía V. Francisco Rodríguez manda tanto dentro do bloque? Bueno, pois iso é prácticamente imposible, inda que se fora o meu desexo, que non é, non? E é prácticamente imposible porque non hai organización máis democrática que o Bloque Nacionalista Galego. A vista está, non? Todos os procesos asamblearios que se fixeron son de participación multitudinaria, hai candidatos distintos incluso para ser portavoces do BNG, os consellos nacionais son os que toman as decisións, dificilmente nunha organización tan plural unha persoa pode impor nada. Hai moita mitoloxía en torno a vostede, a súa figura e a UPG. Claro, hai moita mitoloxía e indica que un país como o noso, desgraciadamente, non é un país que teña unha caracterización política normal, non? Há moitas cousas que pasan en Galicia desde este punto de vista, en concreto, por exemplo, pois a miña demonización é imposible vela en países como Cataluña ou en Madrid ou en Andalucía, non? Entón, penso que aquí o que se fai é exacerbar pois a visión de que unha persoa é unha especie de bicho, porque o que está mal visto, no fondo, é o nacionalismo, non? O que non se quere que vaya adiante o nacionalismo. Ora, todo o mundo que tivo trato comigo no traballo, nas institucións, pois francamente ríese un pouco de todo isto. O grave é que en moitos casos para mí non é para rir, claro, porque ten unhas consecuencias, non? Quen non me coñece directamente, pois pode acreditar en cantidade de chorradas, volvo a repetir, porque non hai organización ninguna que teña sido sometida a unha transparencia de tal calibre como a do Bloque Nacionalista. Pero quen construiu ese mito? Vostede utilizou unha expresión parecida maléfico en torno a Francisco Rodríguez, porque xente que está fora do bloque nestes momentos, abondan tamén nese perfil. No, bueno, vamos a ver, eu penso que outra cousa é querer sustituir o debate político por unha irracionalidade. Eu non creo nos mitos, non? Creo nas realidades sociais, nas realidades políticas e nos conflitos políticos e sociais, non? Entón, se se pode chamar unha fractura ao do BNG, que é unha fractura relativa, porque o BNG maioritariamente quedou intacto, aí está a vista, foi unha minoría que optou por irse, unha minoría que lóxicamente ten importancia, porque non deixa de ser un golpe moral, sobre todo, e un golpe para o desánimo, non? E iso nunca a unha organización política lle convén. Pero o trasfondo deso é un trasfondo totalmente político. Hai xente que, acertado ou desacertadamente, cree que Galiza non ten capacidade por si sola para facer política. Entón, decidiu tomar unha posición. O grave non é que se tome esa posición, o grave é que se tome esa posición deteriorando previamente a organización política na que se milita durante X tempo, cando se tiña ese objetivo político ao final.
o grave é que haxa xente que pense que, bueno, que en Galiza tanto ten que haxa un nacionalismo forte ou que non o haxa. Nós non podemos compartir eso, nos chamamos Bloque Nacionalista Galego. E entón, cando hai un debate de ideas e ese debate non se produce abertamente, a pesar de todas as posibilidades que existen, e, sin embargo, despois, na práctica se ten un determinado tipo de conduta, aí onde está o problema, non? Quen é Paco Rodríguez? Como, que? Quen é Francisco Rodríguez? Quen é Paco Rodríguez? Un galego con un aprecio grande pola propia tradición política, cultural e histórica do país e que considero que temos máis capacidade e debíamos de ter máis vontade política de exercer esa capacidade, non? E que despois a mí me abocado a política porque as circunstancias do país non son unhas circunstancias normais, non? Se foron as circunstancias normais, seguramente a mellor eu non me dedicaba á política, non? Pois estaría dedicado, pois, non sei, se á historia ou á crítica literaria ou simplemente pois a algún tipo de actividade artística ou a nada, non sei. O certo é que leva dedicados á política moitísimos anos, hai determinadas datas importantes na trayectoria política de Paco Rodríguez, ese vencellamento inicial a UPG, e outra data da que falábamos, víamos unha imaxe daqueles anos que imos repetir, unha fotografía do ano 1982, aquel ano celebrábase a famosa Asamblea Constituinte do Bloque Nacionalista Galego en Riazor, na Coruña, e estamos vendo esa foto, estamos vendo a Paco Rodríguez, bueno, pois entre outras persoas con Xosé Manuel Beiras. Que lembra daqueles días e das ilusións que estaban depositadas entonces naquel proxecto que finalmente foi o Bloque? Ben, eu quero dicer que nese momento, cando se fundou o BNG, foi nunhas circunstancias durísimas, dificilísimas. Aquí a xente non ten memoria histórica, pero houve un momento do goberno de Felipe González que foi terrible desde o punto de vista das liberdades públicas. Entón, tiñamos un BNPG e uns restos do Partido Socialista Galego nunha situación moi delicada, con un proceso constitucional que se estaba impoñendo e a todos os que non participaban del eran algo así como terroristas e xente a combater e a perseguir, e nese momento foi cando criamos o Bloque Nacionalista Galego. O que máis lembro desa xunta que foi unhas escasas 800 persoas, isto é o punto de partida, e un momento de desprestixio moi forte derivado de que nós non aceptábamos a Constitución nin o Estatuto de Autonomía e, polo tanto, non éramos unha forza política integrada no réxime da restauración monárquica borbónica, non? Bueno, pois confluímos a xente que viñamos do NPG, o que era NPG e OPG, os restos do Partido Socialista Galego, e confluímos a partir do criterio de que Galiza necesitaba autoorganización, unha forza política propia, unha forza política democrática, contraria ás xerarquías imperialistas e que tiña que defender a soberanía do país e o pacifismo a nivel internacional. Estes foron os criterios, pero o que máis me lembra é que xusto o debate máis fondo foi o do nome da organización política. E eu lembrome perfectamente que dixen é moi importante que se manteña a palabra bloque por a tradición, porque tiña, vamos a ver, a pesar do agredido que estaba e o malviso que podía estar en determinado tipo de sectores sociais, en outros, a xente tiña claro que quen defendía aos labregos, aos mariñeiros, era o Bloque Nacional Popular Galego, ainda que non o votase, os da Estreliña Vermella, non? E había que engadir despois unha palabra que, ademais, dixen, van vir tempos moi duros, o nacionalismo vai ser unha cousa a abater dentro do proceso de globalización e nós non vamos ter capacidade para explicarlle a xente como deberamos o que é o nacionalismo. Pero tememos de facer que a xente non se autoengane respeito do que vota. E, polo tanto, se ve a palabra nacionalista, sempre estaremos con un grau, primeiro, de clareza, segundo, de confianza na xente, e terceiro, de que a xente asuma que iso é normal. Pero ese foi o debate máis duro, máis profundo, e coido que, co paso do tempo, non foi errado. Aí está, digamos, o talón de Aquile do país. Acumulou algunha frustración do que se plantexaba naquela época, algún desengano con respecto a xente que participaba naquel proxecto? Moitas decepcións? Non, porque, vamos ver, eu penso que eu teño un sentido colectivo das cousas, non? Home, eu penso que o proceso que tivo o BNG de ir acollendo na súa casa, na casa común, a todo o que tiña algo que ver co nacionalismo, foi espectacular. E iso non máis que pode facer se hai un grau de xenerosidade tremenda. Vostede lembrará que houve moitas tensións entre o que podía representar, por exemplo, Camilo Nogueira, e nós, Camilo Nogueira acabou aquí, a tradición do beirismo, de feito, é unha tradición que conecta algo co piñeirismo, nós non tiñamos nada que ver con eso, é dicer que se fixo un traballo
traballo moi fondo. O que pasa é que as circunstancias históricas varían. E se en aquel momento xa decíamos que o problema do nacionalismo iba a ser o talón de Aquile do país, isto, na transición do século XX ao XXI, tivo os seus problemas. Molestanlle as preguntas sobre Beiras? Non, o que pasa é que eu penso que non se pode personalizar a política, non? Primeiro porque eu a relación que tiven con Beiras sempre foi unha relación cordial, os niveis de confrontación foron 3 ou 4 veces e sempre por motivos políticos e despois nunca tuvemos unha relación de amizade, vamos, porque, pero non por nada, sino simplemente porque pertencemos a círculos sociais, a círculos de tradición, de orixe familiar e xeracional distintos. Eu teño, pois, 10 anos menos que Xosé Manuel, non? O sea, que non está aí ninguna das claves do problema. Quería recuperar algunhas declaracións que ten feito Beiras neste proceso. Despois, estas declaracións foron no entorno da Asamblea de Amio, xa cando se producira a escisión dese grupo que despois foi a Nova, nestes momentos, como sabemos, integrado en Alternativa Galega de Esquerdas. Nunha entrevista nesta casa, decía isto Xosé Manuel Beiras. Eu sí que son do BNG, se cada dos que están agora no poder non son do BNG. Así de claro. Sigue sendo do BNG? Claro. Bueno, isto decía que él sigue sendo do BNG. Que pensa vostede? Creo que a vista están os feitos, non? E eu coido que non me vou meter nese tipo de cuestións porque os feitos son moi elocuentes, pero se me vou meter na política. E na política hai 3 cousas para min que son fundamentais en relación co proceso de Amio. No proceso de Amio se resucitou, se clarificou unha idea moi importante que estaba implícita, que estaba na base do Bloque Nacionalista Galego, que é a idea de que hai que defender a soberanía nacional do país, o dereito a autodeterminación, e que neste momento de crise do réxime, crise constitucional e institucional da monarquía, tiñamos que clarificar ben perante a opinión pública galega que non estábamos por unha república, pero claro, unha república galega, seguindo os criterios de Castelao de que non se podía volver a restaurar unha democracia baixo unha forma republicana centralista. Imaginen os galegos e as galegas que será unha república en España con presidentes centralistas como Felipe González ou Aznar. Sería terrible, sería exactamente igual que unha monarquía borbónica, exactamente igual, non? Entón, nós, primeira cuestión, clarificar isto. Segunda cuestión, algo que foi o ADN do Bloque Nacionalista Galego sempre, o tema da Unión Europea. O tema da Unión Europea é crucial clarificalo para calquera forza política, pero unha forza política galega e nacionalista moito máis. Pero cal é a relación que vostede cree que hai que manter ca Unión Europea nestes momentos? Claro, pois eu penso que na Unión Europea ou cambia o modelo ou este país, o noso en particular, non ten futuro de ningún tipo. E en isto hai que ser claros. Entón, ou aceptan un modelo onde se reestrutura todo de tal maneira que se aceptan os povos, que se acepta o autogoberno e que se acepta que os intercambios teñen que ser iguais e que non se pode facer unha especie de mercado único onde o único que interesa é a economía e resulta que os povos non pintan nada e en especial os da periferia, ou isto se cambia e, polo tanto, vamos con relacións igualitarias, non imperiais, non xerarquizadas e en mutuo beneficio, ou aí non hai que estar. Pero sería partidario vostede de marchar da Unión Europea no caso de que esas regras de xogo non se mudaran? Se estas regras de xogo non se garanten ou non somos capaces de, a través dunha batalla e dunha guerra táctica, impoñelas, eu penso que non vai quedar máis remedio, porque senón vai ser o suicidio, e coido que Galicia é un caso exemplar en ese aspecto. Entón, este foi o segundo tema. E o terceiro gran tema é acreditar na capacidade do país. Nós o que non podemos ter é discursos para a poboación dicindo de que Galicia é un país subsidiado, un país dependente, un país que non é nada se non é por España. Entón, estas cousas que foron o debate fulcral, estas foron as que non se aceptaron. E gañadas democráticamente tampouco se aceptan, por lo tanto, oiga, non valen excusas. E depois, a través dun modelo, que volvo a repetir, un modelo de participación que ninguén foi capaz de criticar ni de poñer de reparos, a ver que forza política fai todas esas movidas terribles de xente que vai ali, algunha que non participou nunca en nada, nin nas asambleas locais, e foi ali a depositar o seu voto como quixo e da maneira que quixo.
E, bueno, eu penso que os resultados á vista están, non? E tamén van clarificando e poñendo a cada quen no seu sitio. E por que neste proceso, esta mensaxe que está transmitindo Paco Rodríguez, que moitas está no ADN do que o Bloque Nacionalista Galego, e que partía falábamos de Amio, pero podíamos falar tamén prácticamente de Riazor, xa, sí, do inicio, algunhas cousas que están xa dende o principio. Que pasou? Que problemas de comunicación cos galegos ten o Bloque Nacionalista Galego para que nestes momentos, despois de todos eses anos, sexa a cuarta forza parlamentaria e despois de ter pasado por momentos nos que chegou a ser a segunda e por momentos nos que tivo a corresponsabilidade de gobernar este país. En que está fallando a comunicación do Bloque cos galegos? Eu penso que hai tres factores que, digamos, son externos e outros tres que son internos, non? Vamos a ver, os externos, coido que todo o mundo entende, e vostede seguramente tamén, que a Galiza dos anos 90 era unha Galiza que tiña un afán, podía votar o que quixera, pero tiña un afán por imitar, para ser mellor, non por imitar, sino para ser mellor, para conseguir o que outros eran aos vascos e aos cataláns, evidente. De feito, o empuxe para que o BNG chegase ao Congreso dos Diputados foi ese. Casi no ano 93 xa o conseguimos. Sí. Bueno, pois esa idea, hoxe, está barrida da sociedade galega. Por qué? Porque a base de que o marco autonómico fora tan negativo para o país, a que non avanzásemos nada económicamente, a idea inoculada continuamente a través de moi poderosos medios, desde os medios de comunicación, os educativos, hasta a vida política hexemónica, de que Galiza é dependente de España, ainda hoxe, no xornal de maior tirada de Galicia desta casa, viña un gran titular dicindo que realmente non seríamos ninguén se non fora polas pensións do Estado español. Houve despois tamén o problema da globalización, que no caso galego forzou moito a unha visión, na medida en que nos vamos debilitando económicamente, a unha visión de que non temos saída, senón é arrastrados por outros. A globalización aquí sempre é españolización, non? Sí. Entón, eses dous factores influíron moitísimo. E depois houve dous, que son tamén, ou tres, que influíron o grave non saber ponderar até onde, non? E iso xa é subjetivo e interpretável, non? E son, primeiro, que nós, o tempo de vacas, digamos, non fracas, non frouxas, desde o punto de vista electoral, non os aproveitamos ben desde o punto de vista orgánico. E mesmo, e coido que aí hai unha responsabilidade colectiva, se tendeu moito a pensar que dentro do marco autonómico era posible facer mudanzas e que había que chegar a gobernar. Bueno, chegouse ao goberno, se tivo unha experiencia de goberno que tivo cousas moi boas, pero houve cousas que defraudaron a certos sectores. A sociedade galega non atura o mesmo as defraudacións de unhas forzas políticas que de outras. Isto é unha evidencia para ben ou para mal. Fala dentro do marco autonómico. Claro. Fora do marco autonómico, cale? O sea, hai que saírse do marco autonómico. Que neste momento é por propia subsistencia. Vamos a ver, cando os cataláns se abocan ao tema independentista, non é porque unha forza política que leva 30 anos pactando con España de súpeto e entrase a loucura. É porque saben que con este marco serán barridos electoralmente porque é ingobernável Cataluña. Bueno, ninguén pode creer, eu creo que Galicia ten tanto máis capacidade que Cataluña, pero non creo que a situación desde o punto de vista do sistema de financiamento autonómico ou desde o punto de vista da realidade económica e social sexa mellor en Galiza que en Cataluña. Bueno, como é posible, entón, que Cataluña non sexa gobernável desde o punto de vista económico ou autonómico e Galiza sí? Non, Galiza tampouco. O que pasa é que aquí temos unha clase dirixente, uns gobernantes que predican que estamos no mellor dos mundos posibles e mentras a realidade vaise desfacendo, roubanos o sistema financiero, acaban co sistema, con todos os sectores productivos, agrédese de maneira radical e profunda a nosa lingua e a nosa cultura, e aquí o discurso cale máis España e máis Europa. Claro, eso conduce ao suicidio. O outro conduce a unha cousa que ten interrogantes, pero non conduce ao suicidio, conduce a que ti tes vontade política de ser algo. Bueno, nós estamos por esta outra versión, de que nós temos capacidade, temos responsabilidade e, polo tanto, temos que tirar por isto para diante sabendo que é posible valernos por nós. Bueno, entón, esta cuestión é o que, digamos, o encrucillado de todas elas é o que explica un pouco o que acaba de acontecer. E esa fractura que vostede chamou explícase porque hai un sector, non todo, porque hai unha parte destas cuestións da Nova e todos que non estaban dentro do BNG. Isto tamén hai que saberlo. Bueno, pero hai unha parte que sí, unha parte moi pequena. Quero dicir, tamén, outra cousa é a xente que se foi para casa, que eso sí que o grave e importante, que eso sí que tuvo
un nivel... Canta xente marchou ao final? Ten o dato concreto de... Sí, vamos a ver, o BNG é unha organización de 10.000 persoas, non? Digamos que para casa se puderon ir unhas 1.000 persoas, pero no momento crucial de toda a situación, eu penso que agora hai moita xente que está vendo e ante o escenario están tomando posicións xa, en fin, de outro tipo. Imos falar enseguida de Anova, do que está acontecendo efectivamente nestes últimos tempos, pero quería facer unha pregunta máis porque fixo algunha referencia ao papel dos medios de comunicación neste proceso, nesta relación do Bloque Nacionalista co electorado, e algo que está insistentemente no seu discurso, fala con moita frecuencia do papel que xogan os poderes fácticos, fala de poderes fácticos, fala de determinados medios de comunicación. Realmente sinten que son... Sí, pero vamos a ver, pero non é tanto desde o punto de vista de a referencialidade ao BNG, porque eso sería o de menos. E digo yo de verdade con sinceridade. Non? Eu coido que o problema galego é que non somente os medios, estou falando tamén das clases dirixentes, das grandes empresas, teñen unha atitude con Galiza tremendamente equívoca, non? E a atitude é, Galiza, todos somos moi galegos, pero nunca pode pasar eso do sentimento, non pode ir a opción política. Para a opción política claro, sempre pero non hai hai que un fracaso por parte do Bloque, que non foi quen de rachar eso. O que acontece é que hai unha clase dirixente que non quere saber nada deste país. Me refiro ás que está transnacionalizada. É dicir, eu, con todos os respetos, non acredito para nada en que a solución de Galicia poda vir de Zara, como non podía vir de Pescanova, a vista está, non? E claro, primeiro, é unha clase dirixente pequena e que non exerce como tal clase dirixente galega. E despois, as clases medias, as clases, digamos, da mediana e pequena burguesía, que é onde estarían os medios de comunicación, creo que teñen unha atitude equívoca que somos moi gallegos, pero a hora da verdade non se quere ningún marco político distinto a aquel que nos teñen inseridos en España, tal como mandan desde Madrid. Bueno, e outra cosa moi grave é que sempre os medios nos están educando na idea de que non pode existir nunca nada galego por si mesmo. É dicir, a palabra Galiza, por si sola, sempre non pode existir, sempre ten que ir vinculada a España. A mí me lembra a atitude que tiña, por exemplo, Aznar ou o propio Zapatero, que eso eran coincidentes, non? Cando un lle decía Galicia, inmediatamente lle decían Castela León, Extremadura e Asturias. Despois, o demo de Portugal non se podía citar para nada, incluso máis, se intentaba facer algo positivo con Portugal, si o presidente do goberno era inxenuo, inicialmente dicía, sí, eso é posible. Curiosamente, a seguinte reunión, bueno, isto ya fui a Lisboa, tal, pero bueno, eso é difícil. É sempre esta atitude. Coido que entón hai un problema, como hai un problema no sistema educativo. Eu sou un profesor, eu sei do esforzo que fan todos os profesores e que hai moi bons profesores, pero o sistema educativo en Galiza non reúne as condicións mínimas dunha sociedade normal en coñecimento de historia do país, en coñecimento do medio, en o uso do galego como lingua vehicular. É dicir, é un sistema que, vamos, de verdade, que non é para unha sociedade que se autoestime nada. Entón, son moitos factores. Eu non estou falando de... Porque a min, sair ou non sair o BNG, se a política, digamos, fora máis positiva, desde o punto de vista informativo, sería, vamos, eu non teño nada en contra. Ora, eu penso que nos fan un pouco esquizofrénicos, é verdade. Hai nacionalistas bons e nacionalistas malos? No, eso nunca. Eso, pero como non hai ninguén... Nin hai falsos xente do nacionalistas? Bueno, hai xente que non é nacionalista e que solamente pode utilizar a mellor eso como un pretexto conxuntural. Claro, decir, a mí non me vale pois que unha organización política que é máis española que ninguén e que pois en Andalucía defende os touros e defende el flamenco e está disposta a que todo eso seña el valor universal de España, ou que está en contra de que se vote a favor do dereito de autodeterminación e da independencia de Cataluña, veña depois a Galicia e dice, no, yo tamén estou por a soberanía de Galicia. Bueno, usted di isto neste momento para crear unha confusión interesada. Entón, eu non teño por que acreditar. Eu aos feitos me remito. Pero os que pactan con forzas como esta que está describindo tampouco serían nacionalistas? Claro, no, vamos a ver, hai unha cousa, creo que ninguna forza nacionalista debe pactar con ninguén de fora, se non é facendo primeiro un pacto cos de dentro. Creo que isto é elemental, non? Dicir, o que non ten sentido é que se rompa a unidade do nacionalismo para facer unha unidade con alguén de fora que representa menos dentro do teu país que ti. Eso creo que é intelixible, non hai que entender moito. Pero volvo a repetir, o problema non está aí, o problema é que hai unha parte que confesionalmente non quere, non acredita.
E eu comprendo que eso poda ser así. O que non me poden pasar é a minha factura, deso, que digan que entón o malo é un por defender xusto o que baixo o meu punto de vista, unha necesidade do país e o que foi a trayectoria política desta organización. Vamos falar de cousas concretas porque quería compartir outra foto con vostede, unha foto na que aparece unha persoa que tamén estaba no Bloque Nacionalista Galego que nestes momentos pois non está nese outro proxecto. É un dos anovados, como vostede creo que lle estén chamados a xente que está neste entorno. Anovados, é unha expresión me parece que leín por aí. Bueno, é unha foto na que está... É un derivado normal, non? Martiño Noriega, que está nesa foto, compartindo imaxen con vostede, con Guillerme Vázquez. Martiño Noriega nestes momentos alcalde de Teo, como todos sabemos, e hai unha reclamación por parte do Bloque Nacionalista Galego no sentido de considerar que, neste caso concreto, poño o caso de Martiño Noriega, pero podía por outros cargos electos que foron elexidos baixo as siglas do Bloque Nacionalista Galego, que nestes momentos non están no bloque e que non renunciaron aos seus cargos. Tiña que dimitir Martiño Noriega? Por poñer un exemplo... Mire, eu non vou entrar en máis que unha cousa. Eu normalmente nunca emprego a palabra ética, nunca. Pero non porque eu non sexa ético ou non intente selo, senón porque dá-me a impresión de que moitas veces os que máis presumen de ética son os que menos a teñen. Entón, eu o que non podo facer é, estando nunha forza política, decir que as atas son da forza política, como pasou últimamente con todo o conflito no Parlamento galego, non? E, no embargantes, ter o pasado que se ten. Creo que hai que ter unha coherencia. Entón, se vale unha cousa para unha situación A, ten que valer para unha situación B. Porque, senón, non hai, como di outro, corolario, non hai consecuencia lóxica. Entón, se de enriba un se parapeta na ética continuamente, coido que é moi triste, non? Igual que non se pode parapetar un continuamente en que hai que facer unha nova clase de política, non? Unha política nova, unha política de formas diferentes e despois caer no peor da política tradicional. Pero ainda todo eso, volvo a repetir, son pecados humanos e eu non teño máis que sinalalos na medida en que se proxectaron contra nós. Pero a mí non me parece o máis grave, o máis grave me parece que se debilite a forza do nacionalismo cando tanta falta facía neste momento, xusto pola gravedade da situación, que o nacionalismo fose máis forte en Galiza. E eu se lle volvo a repetir, a min como se foran 20 persoas, me parece sempre un penoso, porque sempre, sobre todo, debilita ou desmoraliza as posicións que están máis débiles no conxunto da política no Estado español. Que compraron os galegos do discurso da Alternativa Galega de Esquerdas para que teña a representación parlamentar que ten nestes momentos por encima do bloque? Bueno, vamos a ver, eu penso que eu non faría nunca unha mitificación, unha sacralización dos resultados electorais, e moito máis... Pero é o que temos, non? Sí, bueno, pero non xudgar a política por iso, porque senón vamos levar moitos disgustos, moitos desenganos e moitas frustracións. Pero ao final o Parlamento que representa a vontade do povo, non? Sí, pero eso estou de acordo, pero representa durante 4 anos, eso debemos de sabelo todos. Teñamos 8 diputados, teñamos 20, teñamos 40, teñamos 50. Creo que eso é unha elección que é o primeiro que hai que aprender en política. Segundo, que un voto é un acto puntual que é unha entrega en función de que se cumplan os criterios ou non, en ser ou non defraudado. E, por lo tanto, hai que intentar non defraudar a quen te vota. Desgraciadamente, nestes momentos onde a sociedade é tan frágil de conciencia e tan frágil incluso de ideoloxía, é facilísimo defraudar, ainda facendo o ben, ou intentando facelo ben. Entón, bueno, para min o que se produciu foi un fenómeno, unha alianza de varias cousas, presentar unha alternativa política como se fora algo formalmente novo, xa é decir, porque, francamente, unha forza política como Esquerda Unida, pois pouco novo ten que dicir. Desde logo, eu non votei a Constitución Española, Os señores de Esquerda Unida, sí. Eu non votei, polo tanto, a monarquía. Os señores de Esquerda Unida, sí. Eu non votei o Estatuto da Autonomía. Os señores de Esquerda Unida, sí. Entón, quero dicir, eso novo é pouco. E se se vai a ver a práctica política onde existen, bueno, pois... os seus defectos e as súas virtudes. Pero quen sacou os 9 escaños? A coalición AD ou Beiras? Non, porque vostede coñece, vostede ten moita experiencia política, electoral... Aí non vou entrar, porque non me interesa... Pero por que non quere entrar niso? Porque creo que son cousas que non teñen no maior interese. A mí o interese está nas políticas que se defende. Outro, volvo a repetir, eu acepto os resultados. Pero non te parece interesante analizar por que nun momento determinado irrumpe unha forza política con 9 deputados nun Parlamento? Porque hai unha idea de que é unha cousa nova desde o punto de vista das formas. Segundo, porque se fai unha política
táctica de marketing novo desde o punto de vista de como chegarse á sociedade, e terceiro tamén porque era unha conxuntura onde o Partido Popular tamén tiña moito interese en que iso acontecera. Entón, as tres coordenadas pois dan o produto que dan, e tendo en conta as debilidades dos demais, que as tiñamos, nos unha fractura recente, magnificada, grave, pero moi magnificada. Por que? Bueno, grave desde o punto de vista de que era unha desmoralización. No, pero magnificada por quen? Magnificada pues, por todo o que é o sistema mediático, que a opinión pública. Claro, se un se está repetindo continuamente que se foi non sei quen, se le pon 50 veces o mismo señor, e que se foi outro señor, e estamos así meses e meses e meses, e se someta unha forza política a 2 anos nesa situación, é admirável que esa forza política resista, non? Nós resistimos. Pero por qué? Porque temos unha base social organizada. Claro, a organización do BNG en relación con esas organizacións é radicalmente distinta, iso non máis que hai que velo, non? E a capacidade de movilización é todo. Que esa é outra parte da política tamén, non solamente os resultados electorais. Bueno, entón, eso todo xunto dá ese resultado, que vou repetir. A mí me parece que, desde o punto de vista operativo, pois é unha mágoa para nós. Ora, desde o punto de vista institucional, bueno, hai que relativizalo, porque tamén, desgraciadamente, as institucións hoxe teñen o valor que teñen, e polo demais o grupo parlamentar do BNG no Parlamento Galego está o facendo esplendorosamente ben. Que lle parece o que está pasando no Parlamento? Porque está dando xogo tamén o Parlamento en canto ás formas. Sí, as formas, claro. As formas comparteas o que está pasando no Parlamento? Bueno, vamos a ver, as formas Vostede que moitas veces... ten unha dilatada carreira parlamentar, digamos. Sí, é que moitas veces as formas están provocadas por formas de actuación desde a presidencia que son moi intolerantes, non? E outras veces están provocadas... Da presidencia do Parlamento estamos falando. Sí, sí, da presidencia do Parlamento que non son inteligentes. E por outras veces porque se busca o número simplemente porque se considera que se pode sacar máis rentabilidade política. Pero eu penso que todo é unha política legítima. Outra cousa, canto pode durar esa dinámica con éxito? Canto pode durar? No, Pagamos aquí unha... Insisto, bueno, na súa experiencia política. Desgraciadamente, todo ten o seu límite, non? E esas cousas acaban esgotándose. Ahora, eso non quere dizer que as institucións non necesiten, desde logo, outro tipo de regulamentos, e o Parlamento Galego en especial. Coido que fai falla, primeiro, máis capacidade para deixar de bater, que cada un se autorretrate no que é, e que a xente vexa. E nada máis. Eu creo que isto é o mellor. E depois o grave do Parlamento Galego, que claro, as competencias do noso marco autonómico son nulas, entón aí se pode aprobar o que xa non se aproba, pero daría igual que se aprobase o que se aprobase, que non iba a ningún sitio. Entre os temas máis graves de Galiza, ningún ten nada que pintar o goberno galego. O grave, que aparenta como que sí, que isto é gravísimo, non? É o gravísimo. E ainda enriba, cando debía de pedir máis capacidade e máis competencia, non, di que xa estamos, uns que xa somos o máximo non? Por que os galegos votan o Partido Popular dunha forma tan contundente, se non me fallan os meus datos, é a única nacionalidade histórica, como se ten chamado, no que nunca gañou, nunca foi a forza máis votada unha forza nacionalista? Por que gañou sistemáticamente en prácticamente todas as convocatorias electorais o Partido Popular? Bueno, vamos ver. Eu primeiro penso que hai que facer unha clarificación respecto deste problema. Gañou, pero gañou sempre, incluso nos momentos de Fraga, moitas veces con 45 ou 46% dos votos emitidos. Entón, o 45 ou 46% dos votos emitidos non é a maioría do corpo electoral. As reglas de xogo da lei electoral son as que son e dan os resultados que dan. Pero coido que isto hai que dicilo porque moitas veces en España, sobre todo, e aquí alguén o cree tamén, pensa que as maiores votacións para o Partido Popular están en Galiza. Nunca foi así. Están en Madrid, están en Valencia, en porcentaxe de voto e en Castela e León. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, isto é así porque houve unha operación moi ben feita, nos momentos en concreto por parte de Felipe González e Fraga, que foi no momento en que empezou a crise gravísima pola integración na Comunidade Europea. Felipe González e Fraga tamén, a súa maneira, sabían que este país iba a ter moitísimos problemas. E máis, no horario de máxima audiencia do telexornal de España, dixeron o que ia pasar. En Galicia, puxeron comunidade autónoma por comunidade autónoma, retroceso na pesca, destrucción dos sectores, bueno, con outras palabras menos agresivas, pero dixeron, non poden, o sea, dixeron un día. Bueno, entón, en ese momento é cando hai un pacto Fraga, Felipe González, para que Fraga volva para aquí. E coido que a idea de Fraga
de identificar Galiza con os galegos como eles, galegos triunfadores en España, galegos que buscaron o pan na migración, galegos que son galegos sentimentalmente, pero que desde o punto de vista político non debemos de romper ningún, ou non tocar calquera cousa que poda facer dano a nai patria. Eso foi creando un hábito e exitosamente, isto foi real, non? E coido que hai un sector da poboación que aínda hoxe vota isto. Ora, hai outro sector da poboación que, digamos, ten unha opción claramente, digamos, máis arrasadora, máis españolizadora, menos contemporizadora con esa ideoloxía. Despois, o Partido Popular é un partido moi organizado, en Galiza, ten unha base social real. Isto é evidente. Ahora, quero repetirlle, as últimas eleccións se gañan con o 45% bueno, pero isto son as reglas, sí, como, claro, como pero entón, as reglas tamén hai que poñelas en discusión, porque senón estamos amamantando un monstro. Estamos falando do Partido Popular, saiu o nome de Fraga xa en varias ocasións nesta conversa, pero quería saber que opinión política ten do actual presidente da Xunta, do señor Feijóo. Bueno, eu penso que é moi negativa, porque é a fase donde a violencia, non? O despropósito, a agresividade contra o propio país chega a unha situación que a mí me provoca un pouco de irritación e de ira. Fraga é un señor que pensaba que Galicia había que matala con anestesia pouco a pouco, porque era o seu destino histórico final, a integración total en España, asimilada como unha provincia máis, pero había que facelo por métodos, digamos, humanitarios, non? O problema dos actuais dirixentes do Partido Popular é que isto fan xa con chulería, prepotencia e con un grau de irresponsabilidade persoal, vamos, de persoal non. Póñame algún exemplo de algunha cousa que lle irritara especialmente do que ten acontecido nos últimos tempos, ou de declaracións que lle ten escoitado. Vamos a ver, a min o que me irrita máis é o cinismo que gastaron este señor a respeito do tema lingüístico. E me irrita tamén profundamente a posición dual que manteñen de aparentar que están en contra de certas cousas cando non moven un dedo para solucionalas. Por exemplo, o tema do sector naval é, vamos, a mí parece que foi vomitivo a posición da Xunta, non? Aparentar meterse con a SEPI, cando sabe que a SEPI é un apéndice do goberno, que hai que ter moita cara dura. E despois as continuas ataques aos demais, poñendo como exemplo de un comportamento de Galicia en canto a españolidade. A min iso é que me irrita, porque realmente utilizar o noso país para finalidades políticas do conxunto do Estado español, poñéndonos de parvos enriba, como se estuéramos no mellor dos mundos posibles. E eu, iso, de verdade. E, bueno, e despois outras cousas que prefiro non mentar. Pero por que non? Non, prefiro non mentar porque considero que o que dixen antes, que hai que ser consecuente, na ética hai que ser consecuente. E creo que eu acepto todo na vida. Ora, o que non acepto é que se diga unha cousa e se faga outra. Pero de maneira consciente, porque eso lle pode pasar a todo o mundo, ou ben por medo, ou ben... pero desta forma tan cínica, tan fría, non? Tan calculada, a min méteme un pouco de pánico. Bueno, imos seguir conversando con Paco Rodríguez, pero temos aquí a Lois Balado. Que tal, Lois? Moi ben. Feliz Nadal. Igualmente. E como sempre utilizamos a Lois Balado, bueno, pues para que nos axude un pouco a destapar o perfil de convidados como vostede, a través dunha serie de preguntas e dun examen rápido que vai facer Lois Balado. Adiante ca primeira pregunta. Imos comezar xa, e antes de nada unha dúbida existencial que temos un pouco todos, que de verdade no mito de que a Francisco Rodríguez lle gustan as zarzuelas? Pero a mí gustan todas as horteradas de maneira con doses pequenas, porque eu ríome moito. Ríome moito. A min, francamente, pois ver cousas da Gran Vía, que ríome moito, pero o mismo que escoitar a la Viuda Alegre, que non é unha españolada. Entón, esas son cousas, digamos, que están moi vinculadas, primeiro, ao meu gusto pola música, e a unha formación musical moi mala que non teño, e que entón teño unha certa tendencia ao esperpento. Seguro que lle teñen recriminado. No, bueno, os que recriminé son parvos, comprenderá que, ademais, a zarzuela é residual. Preocúpame moito máis a influencia do flamenco na xuventude, que se emprega ademais como unha arma asimilista desde o punto de vista cultural. O outro é unha cuestión... Pero en que sentido lle preocupa? Home, que se está facendo como a música representativa de España, non?
e que con unha campaña que chega incluso a Radio Clásica, que non o vexe que é parvo, non? E depois eso ten unhas consecuencias, claro, ten as consecuencias de, como vimos outro día nun telexornal, dun home emigrado en Nova York de segunda xeración, galego, e que imitaba a Paco de Lucía, non? Dixe, bueno, pois, se realmente a sorte dos galegos no mundo vai ser esa, a mí me entristece. Bueno, aquí hai algún galego, fillo de algún galego ilustre, que precisamente se dedica a eso, non? Sí, claro, pero o problema é cando esa imaxe de Galiza, non? E non outra. Porque se hai outras, a min eso, que existe tamén, non me preocupa, pero as outras non existe. Bueno, vostede que foi deputado no Hórreo e tamén no Congreso, onde se reparte máis? Aquí ou en Madrid? Vamos a ver, non sei como é ahora o Hórreo, ben, porque non o vivo por dentro. Vamos a ver, o Congreso dos Diputados de España pode ser acusado de moitas cousas. Ahora, é certo que ten unha dinámica non burocrática, e que se un se move ali dentro, podes participar, ainda sendo un grupo minoritario. Tens que moverte e tens que traballar moito, non? Non é burocrático, eso é positivo. Que ten de negativo? Que moitas veces é pouco serio. Como non é nada burocrático, se leva a unhas cuestións á chafullada, un poquinho, por decirlo así, non? E despois que ten tamén un control mediático moi forte entre o que pasa dentro e o que aparece para fora, pois hai unha clara diferencia. E despois hai xerarquías, un tipo de ser un diputado excelente, facelo moi ben, pero se non entras dentro do xogo deles, cero patatero. Bueno, o do Hórreo tiña un grau de burocracia administrativa moi forte. Isto pode representar no feito de que, por exemplo, hai un pleno e non están ao día seguinte as actas publicadas. Eso non é de recibo en unha institución parlamentar. Ahora, coa vía que levamos de que hai que desmantelar todo, pois son capaces de non me de aforrar, decir que non haxa nin actas, non? Pero non creo que vayamos por aí democráticamente, non? Bueno, vostede ten reiterado en diversas ocasións as súas posturas con respecto á Esquerda Unida aquí en Galicia, pero en Madrid. Que é Galicia frente a dereita? Un amigo ou un enemigo? Vamos a ver, home, que a esquerda española, perdón, a dereita española do Partido Popular, o problema é que non guardaba as formas, ni siquiera con Aznar. É dicir, Aznar era un ditador, aparte de ter un desprecio terrible por Galiza e en particular por Fraga tamén. Isto daría para falar moito, non? Entón, ali, que, vamos a ver, entre Aznar e Zapatero, tendo os dous unha coincidencia básica sobre Galiza, que non podía ser máis que o que é, as formas, o trato, a forma de dialogar e despois a capacidade para negociar algo era moitísimo maior no caso noso con Zapatero. E depois a Esquerda Unida, o que che vou dizer, eu vivín dúas Esquerdas Unidas, unha con Anguita, que era un peón do Partido Popular, así de claro, e do señor Aznar en particular. Cada quen pois atúa como atúa, non sei por qué, eu creo que se comprendían moi ben seguramente na súa españolidade e despois, bueno, pois xa viron que esa era unha vía problemática e tuveron outra atitude, non? Respecto de Galiza, desinterese total e en algunha ocasión votando en contra de cousas que eran importantes para nós, non? Bueno, un nacionalista galego docente de lingua e literatura española, non quedou máis remedio ou non ten que ver unha cosa con outra? No, claro, non quedou máis remedio, porque eu son profesor desde o ano 1967. Fixen unhas oposicións a profesor agregado de lingua e literatura castelán que había e de catedrático de lingua e literatura castelán que había. Pero, digolle unha cousa, nunca empreguei esa asignatura para que os alumnos e as alumnas galegas fosen máis parvos, menos galegos e máis bobalicóns e máis miméticos. Empregueina para todo o contrario, para que foran galegos conscientes. Ensineilles literatura española, que entraba dentro do currículo, lóxicamente din as clases en galego, porque me imagino que lendo os textos en español, explicalos en galego non pasa nada, cada quen falou o que lle petou, acababan todos falando galego e escribindo en galego. Non quedaron tarados, non tiveron ningún tipo de perturbación e abollou unha lingua que era moi necesario que abollara en circunstancias en que non estaba dentro do currículum e que hoxe está malamente. Entón, como profesor de lingua e literatura española, podía conseguir máis, curiosamente, como profesor de literatura galega tamén. Por qué? Porque era unha asignatura troncal e os alumnos, pois, dabanlle importancia. Entón, a través disso, pois, fun metendo cos que os alumnos tiñan que saber. Tiñan que saber. Mais Lois. Francisco Rodríguez, que antes marxista ou antes nacionalista? Bueno, eu son, ante todo, galego,
creo que o gran problema de Galiza é ter capacidade, desenvolver as súas capacidades, ter autoestima e, polo tanto, se vostede me pon ese tipo de dilemas, eu se digo que son primeiro galego e nacionalista. A opción galega non estaba, né? Galega e nacionalista. Nas opcións. Nacionalista, vale. Ora, a interpretación da realidade obliga a que os métodos, as formas de análise, teñan que ver co marxismo, non? Pero, volvo a repetir, eu non son un confesional dogmático de nada disso. Se me pode atribuir algunha chata, o meu patriotismo, palabra que está mal vista, pero que non ten nada que ver co patriotismo que nos de todo por la patria, dos cuartéis, ni nada disso. Ten que ver con todo o contrario, justamente. Continuamos, con que personaxe histórico departiría sobre política? Calquera, deixo de elixir calquera. Pois eu son así de caseiro, eu con Castelao e con Rosalía. Con Castelao seguro que ia estar mellor enteirado do que pensaba e do que me ia dicir. No caso rosaliano, eu penso que sería como máis, como se podía dizer, máis complexo todo e seguramente levaría máis sorpresas e seguramente tamén daríame algúns consellos e miraríame como un pouco non distanciadamente, sino como dicindo Deus meu, non? Deus meu, pero seguro que se alegraba moito dunha cousa, de que ela pasou unhas circunstancias horríveis sin ningún tipo de apoio. Nós estamos pasando unhas circunstancias horríveis, pero hai algúns instrumentos para empregar, e iso é unha diferencia importante. Bueno, xa na actualidade, con quen tomaría un café? Con Yolanda Díaz, con Rosa Díez ou con Xosé Manuel Beiras? Home, con Xosé Manuel Beiras, non? Pero vamos, tamén las tomo con Yolanda Díaz e coa que menos con Rosa Díaz, pero francamente é que xa, non sei, pero vamos, tomar café con calquera persoa, non, eso non hai problema. Bueno, agora queríamos pollerlle unhas declaracións e que nos dixese que sinte Francisco Rodríguez cando escoita cousas como esta. Hagamos, por tanto, también construir juntos un futuro mucho más cierto para los trabajadores de Navantia, para toda la comarca del Ferrol, en el Ferrol. Ferrol. Bueno, vamos a ver, unha das frustracións máis grandes que eu tuve na miña actividade parlamentar foi asolagar aquelo continuamente co tema do sector naval, e o resultado ser imposible. Pero imposible porque está diseñado de antemao. Hai un diseño que é cargarse o sector naval no conxunto do Estado español, o sector naval público, pero o pouco que quede para a construcción civil que quede abaixo, en Cádiz. Isto que non o vexe que é parvo, non? E despois hai unha cuestión. Isto é un pacto feito polos gobernos de España, de ambos os dous cores, con a Unión Europea. E se vai aplicando de maneira, vamos, tasativa e sin piedade. E agora, ao final, vai vir a última fase, que se se carga en Ferrol, para que continue Puerto Real. Polo demais, o da toponimia, xa se ve o grau da tolerancia que teñen, que non hai maneira, inda que a legalidade deles, porque é unha legalidade que incluso ten non solamente a base constitucional, sino o Parlamento galego e o Parlamento español. Non resisten, ni siquiera, os topónimos originarios. Podemos pensar que é posible entón unha convivencia así dentro do Estado español, cando estas cuestións que, vamos, que non matan a ninguén, que non son ningún tipo de agresión, que son simplemente recoñecer que a base cultural dun país é esa, non é outra, e que o originario é eso, non é outro. Se necesita estar continuamente con el Ferrol, un invento, ademais, porque ni siquiera falando español en Galiza ninguén dixo eso nunca. Pero é que o levan de verdade, é un pouco duro. E entón, claro, aí é onde ves a posición intolerante. Pero no do sector naval, coido que é unha batalla que realmente é unha batalla de 30 anos e que demostra máis unha cousa, que a xente moitas veces fala da corrupción e non se decata que moita da corrupción, a fundamental, está legalizada. Por exemplo, que é peor corrupción que ter Astano, o esteleiro de Astano aí tirado, 30 anos malgastándose, un derroche social, e aquí non lle importa a ninguén, todo o contrario. Eso sí que é gravísimo. Eso sí que é gravísimo. Cal é para Francisco Rodríguez a obra imprescindible da literatura galega? Bueno, para min a obra imprescindible da literatura
galega Follas Novas, non? Xa postos así, Follas Novas. Despois hai outras moitos máis, porque unha solla non fai o corpo, aínda que esta vaya por si mesma toda unha literatura. E xa para rematar, cal é a palabra que máis lle gusta do noso idioma? Pois é que eu, como emprego sempre, pois teño bueno, normalmente sinto moito cando falo de desacougo, sabes? Desacougo. Bueno, estamos rematando, pero aínda temos unha foto máis que quería compartir con vostede, unha foto que o protagonista é Francisco Rodríguez, unha foto na que é introducido no coche da policía, creo que do ano 89, se non está mal documentada esa imaxe, a ver se a podemos ver, unha foto que creo que representa, como decía, o momento no que é introducido nun coche despois de queimar unha bandeira española, creo que era o problema que tivera. Que é España para vostede? Bueno, para min España é un imperio decadente, non? É un imperio decadente, é unha realidade mítica e moitas veces é unha especie de espantallo para meter medo, non? E isto é moi penoso, moi penoso. Eu non teño nada en contra das persoas que se sinten españolas, todo o contrario, non? E ni moito menos sobre o que é a base natural de España, o que é Castela Andalucía. Ahora, é moi triste ver como se utiliza a opinión pública de moita xente que está parada, que está na miseria e que se lle incirra contra os cataláns ou contra o nacionalismo, que non ten ningunha responsabilidade en cal é a situación dos parados, nin de Jerez de la Frontera, nin de Valladolid, nin de ninguna parte. Queimaría outra vez unha bandeira española? No, pero vamos a ver, que eu non a queimei, non é por problema de tal, Vamos, eso, falei ya antes do tema do Felipe González, non? Pois o Felipe González, o goberno de Felipe González tivo un diseño perfectamente, vamos, determinado para deteriorar o máximo posible o nacionalismo en Galiza, por eso xa lle dixen que entre o 82 e o 92 foi terrible para nós. Un dos efectos foi ese, non? É dicir, a min retroactivamente sacaron do ano 84 dun conflito nunha televisión porque non nos levaron a un programa cando éramos a forza política que tiñamos que ir, nos excluíron del a raíz de non ter xurado a Constitución Española no Parlamento galego e entón hubo un conflito. A mí me colleron, me prenderon e entón sacaron daquelas imaxes. No, do que era as declaracións, as recuperaron anos máis tarde, non? E dunha manifestación que houve coa traída dos restos mortais de Castelao, onde se queimara unha bandeira. E entón, por unha declaración dun policía que dixo, supostamente, a xulgar polo movimento do corpo era este señor. Frente a 16 que dixeron o contrario, o tribunal sentenciou meterme na cadea. O mesmo tribunal, despois da sentencia do Tribunal Constitucional incitando que se rectificase, dixo que efectivamente tiña que estar libre. E non entrei, vamos, entrei 20 e tantos días, pero fun asolto. Pero no ano 92 xa. Por iso a mí, cando me falan da etapa de Felipe González, digo, Deus meu, segundo, como a vivir a cada quen. Cando empezou a ser algo vivível, foi xusto cando a xente empezou a falar peor pola corrupción, no 93. Entón, hubo máis marxe de liberdade, porque hubo máis desprestixio, entón, saían máis cousas a reducir. Pero eso todo entra dentro de Queríamos recuperar unha última fotografía desa curiosidade que moita xente coñece, pero que outra xente non coñece, que lle preguntaba Lois Balado por as súas afeccións musicais. Hai unha foto, efectivamente, no arquivo da Voz de Galicia, procedente dunha deliciosa entrevista que lle fixo no seu momento Nacho Mirás, unha aperta para Nacho Mirás, na que aparece cun disco de Luis Mariano, un disco da súa discoteca que non sei se está entre os seus autores preferidos, Luis Mariano. Claro, bueno, é que eu vi películas de Luis Mariano de pequeno, que non. Vi unha que era Luis Mariano e Carmen Sevilla, Violetas Imperiales, non? Outra era El Cantor de México. E depois na casa de miña avoa había un tocadiscos, unha gramola daquelas, que xa eran moi avanzados para o momento, tiña unha tenda, e entón estaba Gloria Lasso e Luis Mariano en eso de con el amor non se juega, hai canastos que es peor. Claro, eu de pequeniño, escoitando esas cousas, a mí me quedou unha... A parte que cantaban moi ben, eso é evidente. Bueno, está ben. Imos rematar, xa, pero decía, hoxe hai noticia relacionada ca Casa Real, esa nova imputación da infanta, vostede tendo en conta, bueno, pues ese escano que tiña no Congreso dos Deputados, tivo ocasión de ter un trato máis próximo que outros co jefe do Estado. Como é o rei Juan Carlos nas distancias cortas?
Bueno, eu prefiro non falar desas cousas porque creo que non sería moi correcto, non? O que digo é que a institución monárquica é unha institución obsoleta, pero non agora, era o 1977, e a progresía considerou que a continuidade co franquismo viña moi ben representada pola restauración borbónica, non? Era o acubillo de todo o peor do franquismo e de toda a peor tradición de España, non? O resultado, pois, á vista está. Eu coido que por esta vía vai ser imposible manter este réxime político e eu, que son republicano, pero republicano galego, volvo a repetir, quero que haxa unha república, pero unha república que se fundamente na existencia de nacións distintas. E, polo tanto, si pode haber convivencia a partir desa idea, de que nos respetamos como iguais, en mutuo beneficio e en convivencia de todos. Si non, a independencia. Francisco Rodríguez, moitísimas grazas, un placer por esta conversa que hoxe mantivemos aquí neste primeiro programa do ano. Que vaya todo moi ben. Pois gracias a vostedes. Gracias pola compañía. Imos facer unha pequeniña pausa publicitaria, a volta falaremos do que sin dúbida é a noticia do día, esa segunda imputación da infanta Cristina, pero tamén recuperaremos algunhas das imaxes máis espectaculares do temporal que estivo por aquí cerquiña nestes días, neste país. Enseguida volvemos. Un auto de 227 folios, delito fiscal y de blanqueo de capitales. La infanta Cristina vuelve a estar imputada. ¿La veremos esta vez hacer el paseillo?